Estamos aquí para presentar esta máquina. É unha Coro, é unha marca inglesa para sacar a parte superficial dos campos de fútbol. Estamos aquí no campo de Xove, onde estamos estrenando. Calculamos en 3 días facer o traballo e en un mes e medio, un mes, 3 semanas, pois nos comprometemos a que vale para xogar xa 2 partidos á semana. Esta máquina é a única ahora mesmo que existe en Galicia e Asturias. É o que pretendemos, cubrir toda esa área de campos de fútbol. Isto, pois nada, invitar a posibles ayuntamientos ou clubs que queiran algo de información ou que queiran facer algún traballo, pois estamos a súa entera disposición, tanto en este tipo de máquinas como nas máquinas de herba artificial, como os pinchados de campos de fútbol con Vertidrain, que somos pioneiros. En calquer tipo de campos de fútbol aquí estamos para facer traballos específicos.